Os Axóuxeres. Debuxa na area. Sabedes que imos facer? Un debuxo con area. O único que nos fai falta para facelo é area como a que podedes atopar na praia, as vosas mans e un chisquiño de imaginación. Hoxe imos debuxar un trasno. Fixadevos ben. Fixemos un trasno. Pon a orella. Poñed a orella, a ver se adiviñade lo que é. Fai moito ruido, parece un avión. Ou unha nave espacial. Non é nada diso, pero tamén ten motor. Se ten motor, pode ser un autobús, non? Non é un autobús, pero tamén vai pola estrada. Xa sei, é un camión. Non, é máis pequeno que un camión. Pois será un coche, logo. Moi ben, acertaches. É un coche circulando pola estrada. Xo sabía. Coche. E agora imos con outro son. Que ruido! Aínda que pode facer moito ruido, é pequeno. Esta sí que a sei, é unha motosserra. Que non, non é unha ferramenta, é un vehículo con rodas. Xa está, un monopatín. Un monopatín, ti sí que patinas. Non, ten motor, dúas rodas, guiador e vai pola estrada. Con tantas pistas é ben fácil, é unha moto. Moto. Os Axóuxeres. Fai palabras. Imos facer unhas figuras con follas de papel. Fixadevos ben e procurade seguir os pasos que se fan. Fixemos un tigre. Imos con outra.
Fixemos unha xoaniña. Moncho. Mudo o nome. Imos debuxar unha meiga. E para debuxala, imos usar as letras que forman o seu nome. Empezamos polo M. Non che vexo meiga ningunha. Pouquiño a pouco, Roy. Aínda imos pola primeira letra. Imos coa segunda. A letra E. Eu non a vexo por ningures. Aínda nos faltan unhas cantas. Xa verás. Poñémolo aí. Non sei se non me enmeigaría porque eu non vexo nada. Quen sabe, Roy. Pero xa verás como acaba aparecendo. Tócalle agora a letra G. Voume concentrar no debuxo. Non vexo nada. Moi gracioso, Roy. Pero has vela meiga, xa verás. E poñemos a última letra, o A. Paréceme que a vexo, pero está algo esvaecida. Iso amañámolo nun chiscar de ollos. Mira aí. Xa a vexo! É cunha araña colgándolle do sombreiro. Meiga.